de outubro e recibida neste Concello o mércores 21, indicando que la Dirección General de Tráfico no puede, al no estar previsto en los pliegos, determinar las ubicaciones concretas de los centros que oferta cada licitador, ni puede saber, en tanto que no finalice el procedimiento de licitación y se adjudique el contrato, cuáles son los municipios en los que va a haber un centro de sensibilización y educación, engadindo que precisamente en estos días se cierra el procedimiento de adjudicación del nuevo contrato y se hará público si Ribeira tiene o no un centro de recuperación de puntos. Segundo nos informan os propios profesionais que traballan en Ribeira no sector das autoescolas, a entidade que resultou provisionalmente adxudicataria deste servicio para a Comunidade Autónoma de Galicia, Asturias e Cantabria foi a empresa Pon Seguridade Vial, que presentou unha oferta que abranga a dotación de 29 centros na nosa rexión, 8 no Principado e 4 en Terras Cántabras. Sin embargo, Ribeira, o único municipio de Barbanza que supera os 20.000 habitantes, non está incluído na oferta, mentres que si o están outros concellos sensiblemente máis pequenos en poboación do noso entorno, como son Boiro e Lousame. Sin desdeñar en absoluto a importancia destes dous municipios, esta corporación considera que a oferta presentada por Pons Seguridade Vial e que está recollida polas outras dos entidades que concurreron ao proceso de licitación e se incluído, por certo, Ribeira na súa oferta, constituye un agravio comparativo para coa nosa poboación e as súas autoescolas, razón pola cal queremos, de un lado, expresar o noso apoio aos profesionales que desempeñan no noso concello este loable servicio da educación viaria, e por outra, trasladar a nosa discrepancia tanto á Dirección Xeral de Tráfico como á propia empresa provisionalmente concesionaria Pons Seguridade Vial, instando a esta última que, de resultar adxudicataria definitiva, incluya a Ribeira entre as sedes de centros de recuperación de puntos na súa condición de capital de Barbanza, con máis de 27.000 habitantes e máis de 14.000 vehículos censados, según consta no Plan de Mobilidade Urbana Sostible que se realizou este ano, cifra que son con moito as máis significativas da nosa bisbarra. Ahora sí, pasamos ao que é o orden do día. O primer punto é a modificación das ordenanzas fiscais para este exercicio 2016. Eu creo que presentando estas ordenanzas, como saben todos ustedes, os concellos temos 4 impuestos. Deses 4 impuestos, un ten o mínimo legal, é dicir, que non podemos baixar por requisito legal, como é o IBI, é o único concello de toda a comarca que está no 0,4. Temos o IAE, que é un impuesto que en este caso só pagan empresas de máis de 1 millón de euros, precisamente as empresas que máis creceron no noso concello en facturación e en crecimiento das propias empresas, e, polo tanto, tampouco parece normal que sea este impuesto o que teña que levar unha rebaixa. Por eso, os outros 2 impuestos que nos quedan, que é o impuesto de circulación por un lado e que é o impuesto de construcción polo outro, se propón, o que é novedade na etapa democrática, unha rebaixa do 1% no que é de vehículos e no en Kansas, en que hai que ter o estudio económico que no que se fai, pois constar o que consta eses servicios ou prestacións que lle damos aos ciudadanos, e sendo isto así, pois se propón modificar tan solo o que son 2 taxas. Por unha parte, máis, non? Porque agua, basura, alcantarillado son diferentes, donde se proponen estas que os beneficiarios do Risga teñan unha bonificación do 50% no que é o pago de estas taxas municipales. E por outra parte, o que son as taxas de mercado, no cual, basicamente, se establecen 3 precios, de 100 euros os postos que están abertos, é dicir, os postos de peixe, de 120 euros os que son os postos pechados, é dicir, basicamente os de conxelados e os de, neste caso, carnicerías, basicamente, e os locales en planta sótano, que é un 20% do que é calqueira de estes 2 precios para o resto dos locales. Estes días asistíamos a algunha controversia sobre estes precios, simplemente decir
que ainda que hai unha subida importante con respecto a eles, pois se lle dan uns servicios que non se lle viñan prestando na anterior mercado, sin a carpa, pero que se estaban facendo de xeito provisional, como é o hielo. Tan solo o que é o servicio que se dá de hielo, se tuveran que recurrir ao hielo que dan as fábricas privadas, pois gastarían máis que o que van a pagar aquí por todos os conceptos, é dicir, por ter unha mesa e por ter o hielo como van a ter a pé ou a carón dos seus postos. Con respecto a taxa, simplemente decir que porque non o pon exactamente, xa que o resto vai a salir a concurso, que deberá engardirse no que é a modificación de esa taxa, o feito de que quede en planta baixa e sótano, cando se refire a estas taxas, porque o resto era que unha vez que se faga o estudio salir a subasta, e polo tanto o precio pode ser o que liciten o resto. Polo tanto, se non interventor facen máis xa posteriormente ese tipo de malos entendidos na ordenanza, simplemente que se faga constar que se está a falar de planta baixa e sótano no caso do novo mercado. Os grupos que deseen intervir, pois teñen ahora a palabra. Señora Lordi, ten a palabra. Yo voy a votar a favor porque toda rebaja me parece buena, lo que sí me parece es insuficiente, porque, por ejemplo, un coche que actualmente paga de rodaje 153,81 euros, pasaría a pagar 152,27, si no me hice malas cuentas. Y a mí la verdad la rebaja me parece muy poquita. Voy a votar a favor porque en el caso del impuesto de circulación y el de la construcción, bueno, está un poco mejor, pero tampoco no es, porque pasa de, actualmente se pagaba el 2,5% y ahora se va a pagar el 2,6% y ahora se va a pagar el 2,5%. Tampoco es, pero bueno, todo lo que sea rebajar, pues voy a votar a favor. Señora García Posto. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Bueno, o ano pasado dixenlles, era porque entrábamos en período electoral que se acordaba de actualizar as tasas. Este ano vou dicir tamén, inda que eu alégrome de que tuvera en conta por primeira vez a situación de determinadas familias do noso concello. Inda que de alguna forma sabías que viñan, pedían, etcétera, etcétera, ahora están recollidas aquí. Tamén voto en falta, señor alcalde, xa sei que son repetitiva, pois que se actualicen determinadas tasas ou que se poñan por primeira vez, porque hai determinados sectores pois que moitas veces aproveitan deste vacío que non é legal, pero bueno, de que non se actualizan é o persuicio para o resto dos ciudadanos que si pagan. Efectivamente, me parece ben que se adapte o impuesto de construcións. No inicio, quizás se eu entendín ben e non me perdín polo medio porque é un pleno moi cheo de normas, falta un pouco ter en conta, xa sei que me vai a dicir que o importa menos, por tanto é menos, pero para potenciar un pouco a rehabilitación, digamos, un empuxe que se vexa que hai unha tasa pois que o mellor non coste tanto. Dicirlle, señor alcalde, que dende logo, por primeira vez en moitos anos, voulle votar a favor, simplemente, ou vamos a votar a favor en PDR, simplemente por haber tido a sensibilidade de ter en conta estas familias que viven do Risga, de facer oficial, non teñan que vir aquí e pedir que se lle rebaixe ou que se lle teña que pagar en plazos, pois de rebaixarlle o 50% o coste destes servicios aos cuales teñen dereito simplemente pola calidade de vida que supón poder disfrutar deles. Creo que xa se debeu de ter antes, tendo en conta as familias. O de vehículos pásame igual que a compañeira do non adscrito, me parece pouca rebaixa, pero tamén é certo que aqueles que pasan de 25 anos creo que tamén teñen unha rebaixa, etcétera, etcétera. E sigo pensando que é outra tasa que hai que actualizar, porque hai vehículos máis contaminantes e vehículos menos contaminantes. E ahora que estamos facendo un esforzo todos para non contaminar lumínicamente, etcétera, etcétera, creo que eso tamén se tiña que ter en conta. En canto, porque creo que supoño que irá aquí o estudio económico, van nos poñer despois sobre o mercado. Aquí. Decirlle que, bueno, non sei, quizás é o que me creo un pouco máis de dudas, pero tamén teño que decir que todas as informacións que me veñen e que me chegan son polos medios de comunicación.
non hubo ningún representante dos que ali están e que teñen postos que se acercaran a este partido político para dicirlle o que lles parecía a situación do mercado, que lle parecía esta tasa e cal era a alternativa que eles planteaban ao equipo de goberno que lles parecía máis justo. Cando non veñen a nós, supoño que é porque están conformes, ou non sei se están conformes, pero, bueno, é un principio como queda tamén, se pode alegar, etcétera, etcétera, que teñen unha exposición, vamos a votar a favor, señor Carlos. Gracias, señora García, por as dúas cousas, porque efectivamente, como todo leva un estudio de coste, é o que fai que non se traigan novas tasas. Hai unha que é posible, que se está estudiando, que ademais a pediron varios grupos, que é tanto a dos cajeros automáticos, a utilización do que é o chan público, como das rampas que por fora dos edificios están ocupando pois espacio público, que son, bueno, cando menos para que se tente que vayan dentro do edificio cando se podan, que se está facendo. Pero, bueno, hai algunhas que en todo caso terían que vir a outro pleno, mesmo co propio viveiro de empresas, que hoxe iría o que é a aprobación inicial, pero despois vai a ter que levar unha ordenanza fiscal que regule o cobro do que ali se instale. Señor Chouza, ten a palabra. Buenas tardes a todos. Vamos a ver, nosotros vamos a votar a favor, dado que supone un ahorro para los ciudadanos, y siempre estaremos a favor de todas aquellas medidas que ayuden a las familias y grupos empresariales a superar la crisis en la que estamos inmersos. También nos gustaría recalcar que dicho ahorro sería más importante si los valores catastrales no hubieran sufrido el catastrazo que el gobierno actual impuso y que hace que dichos valores se vean incrementados año tras año. Esperamos que el próximo gobierno revise dicha situación y racionalice dichos incrementos. Gracias. Gracias, boas noites a todos. Bueno, nos queríamos comentar que a modificación no impuesto de circulación de vehículos nos parece escasa frente á subida que ten de anos anteriores, ¿no? Tamén queremos comentar que hubo unha regularización catastral, unha regularización do IBI, e hai un malestar veciñal importante porque os bens da súa propiedade pois incrementaron uns 30 ou 40 euros mensuales, incrementando o recibo, o valor catastral en un 140 ou 300% en algúns casos. Bueno, isto en plena fase de recaudación do IBI, ¿no? Tamén queríamos solicitar que os servicios sociales, tendo coñecemento dos beneficiarios do RISGA, se non se podría actuar de oficio nas bonificacións de agua, saneamento e lixo. Gracias, señor Vilas. Señor Vázquez Cobra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, efectivamente, hai unha baixada da taxa polo vehículo dun por cen que nos parece ben sobre todo a tendencia, inda que nos parece escasa a cuantía. Tamén nos parece ben o mismo juicio. Pero claro, todo isto é que despois, ben despois de que vostedes na legislatura pasada nos subiran todas as tasas o 5%. E as subiron no peor momento da crisis. Ahora nos subiron un 5%, ahora nos van baixar un. Bueno, pois non acho moitos motivos para darlles os parabéns. Con respecto á rebaixa do 50% na recollida de lixo, agua, saneamento para a xente que percibe o RISGA, lembremos que creo que é unha paga que son sobre 369, 70 euros, non parece que. Home, nos parece ben, pero creemos que chega un pouco tarde. Na nosa opinión, hai anos que isto debería de estar xa en funcionamento neste concello, verdad? E o que si lle pediría, señor alcalde, é que non vou dicir de oficio, porque se vexo que usted dicía así como que non é posible, pero sí que as solicitudes que teñen que facer os perceptores desta axuda, se eles non a fan porque non se enteran ou que sea, pois que o Concello, que sabe quen son, que contacte con eles e que os avise de que teñen dereito a solicitalo. E no que sexa posible, como son 3 tasas, simplificarlle os trámites que son comuns ás 3 tasas. Si é que é posible, pois é unha cosa que lle pido. Ben, temos por unha parte que no ano 2013 e 2014 vostedes subiron todas as taxas municipais no 5%.
E temos, por outra parte, que no ano 2015 e 2016 as conxeraron e no caso dos vehículos as baixaron 1%. Cal é a lógica de subir as tasas todas municipais nos anos que son máis duros da crise e cando peor está pasando a xente e cando os sectores productivos como é o comercio local, como é a construción, están en peor situación e de baixar a tasa agora que segundo vostedes estamos xa na recuperación. Pois non encontro moi lóxico isto, porque botando así unha visual doume conta que no ano 2013 e 2014 non había eleccións. Porque, como quen di, o mes empeza a campaña electoral. Por lo tanto, non podo evitar dicirlle, señor alcalde, que isto para nós, o Grupo Municipal do BNG, ten un tufo claramente electoralista. Tamén pode ser que eu sexa un mal pensado, pero a verdade é que non o creo porque moitas veces creo que son bastante inxenuo. Con respecto ao mercado, señor alcalde, temos o estudio económico. O Concello vai gastar 39.700 euros e vai recaudar ca tasa que vostede propón de 100 euros e de 120, máis que as licencias, 37.200 e pico. Ou sexa, que o Concello vai ter un déficit de 2.500 euros, que o vamos a pagar todos os cidadáns. Eu recoñezo que os praceiros e as praceiras veñen dunha situación de provisionalidade, unha provisionalidade prolongada polas dificultades da obra do novo mercado. Tamén sei que nesa situación é unha situación excepcional, pero vexo que as tasas que tiñan tamén eran unhas tasas excepcionais, porque esta xente pagaba 12 euros ao mes, 37 o trimestre, en fin, iso é unha tasa moi excepcional nos tempos que corren. Mas agora estamos, ou imos a estar, nunha situación estável, cun novo edificio e cun novo proxecto de mercado. Efectivamente, os 100 euros que vai esta tasa, pois cubre, como dixo vostede, o xeo, cubre a luz común da planta baixa do soto, cubre a limpeza, cubre a vixilancia da conserxería, cubre os vestuarios, cubre o lixo, cubre a auga. Home, pasar do 12 a 100, eu comprendo que é un pouco duro, pero claro, se hai máis déficit de 2.500 euros, tamén o temos que pagar todos os cidadáns. Entonces, a min me parece que este parece aquí hoxe en este pleno ao respecto desta taxa é normalizar a situación e que as taxas, que esta taxa estea máis ou menos ao mesmo nivel que os mercados municipais da comarca, verdad? Señor alcalde, se hai dificultades por parte de algúns dos praceiros, permítame que lle diga que lle pode dar facilidades de pago, fraccionando, en fin, se algún o desexa, o sea, que teñan as facilidades, porque pasar de 12 a 100 pode ser costoso. Por outra parte, señor alcalde, os praceiros e as praceiras queixanse de que participaron pouco, que non se contou con eles, tanto antes como durante como despois do proxecto. Eu quero dicir aquí claramente que neste novo proxecto de mercado é preciso, señor alcalde, que a administración e os praceiros de todas as plantas, estou falando, que colaboren e que participen para facer en Ribeira a mellor praza da comarca. Porque nós pensamos, señor alcalde, e así o temos comentado outras veces, que a praza de Ribeira pode ser e debía ser un foco moi importante de dinamización económica da nosa cidade. Porque pensamos tamén, señor alcalde, que o novo mercado non pode ser un problema nin para o Concello, que temos que resentar os intereses de todos os cidadáns, nin pode ser un problema para os praceiros. Todo o contrario, debe ser unha oportunidade de mellorar, de vender millor, de que teñan máis clientes, de facer un mercado que sea un exemplo para toda a comarca. Nós votaremos a favor, señor alcalde. Gracias. Gracias. Simplemente unha cousa.
mire que tanto participaron os placeiros que nos fixeron cambiar un proxecto que se contemplaba 2 plantas. Eles mesmos son os que pediron que querían ir todos na mesma planta. E iso motivou, pois, ao final, un cambio de proxecto que costou os seus cartos e un retraso tamén importante. Por lo tanto, algo si teñen participado e expresado a súa opinión. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Ben, a modificación das ordenanzas que se plantexa hoxe neste punto está amparado no que se establece no texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Aí se establece, se regula cales poden ser os diferentes ingresos a través dos cales as facendas locais pois poden facer efectivos os principios de autonomía e suficiencia financiera que constitucionalmente temos recoñecidos. Ben, eu creo que fai moitísimos anos, eu polo menos dende que formo parte da corporación deste Concello, non recordo ter realizado unha baixada de impostos como a que hoxe traemos aquí. Facíase referencia por parte de distintos grupos que lle parecía unha rebaixa insuficiente, pero ben é certo que é unha rebaixa e que todo que sea pois rebaixar impostos para mellorar, en este caso, a capacidade adquisitiva e aliviar un pouco a presión fiscal de todos os cidadáns, eu creo que vai na boa liña. Así, ese imposto na actual ordenanza, ese imposto de construcións, instalacións e obras rebaixase a si mesmo, tamén pasa o tipo de gravame do 2,5 ao 2,6, perdón, ao 2,5%, e eu creo que é tamén importante recordar aquí que o límite que nos marca o texto refundido da Lei de Haciendas Locales está nun 4%, polo tanto, estamos prácticamente un pouco máis da mitad da táboa dese tipo que nos marca a propia lei. Polo tanto, é unha mostra máis de que Ribeira pois ten uns tipos impositivos baixos. En canto a esa bonificación do 50% das tasas que se fai para as familias que están en situación e en risco de exclusión social, que son perceptoras da risga, esas tasas que afectan aos suministros de agua, saneamento e a tasa de recollida do lixo. Falaban vostedes aquí que era unha tasa que chegaba tarde, pero miren, vostedes, eu non sei se vostedes son conscientes de que todas estas familias estaban sendo atendidas e as súas demandas estaban sendo atendidas preferentemente polos servicios sociales municipales e o que nunca deixamos de facer foi atender as carencias destas persoas, que eu creo que é o básico e o fundamental. E falaba tamén o señor, tanto o señor Vilas como o señor Chouza, dese malestar veciñal por a regularización catastral. Eu creo que se olvida o que afecta a ese imposto de bens inmuebles de naturaleza urbana, estamos no mínimo que marca a lei, estamos no 0,4%. Podendo, dentro desa legislación que temos actualmente vixente, podíamos chegar a ter un tipo do 1,1%. E o tema da valoración catastral xa é un tema que compete directamente ao Ministerio de Facenda. Sabemos tamén que, así mesmo, cando foron os anos máis duros da crise económica, alá polo ano 2010, que se estableceu unha modificación normativa dos tipos impositivos do IBI de urbana, tamén hai que decir que en aquel momento Ribeira non se viu afectado por ter precisamente actualizados os seus valores catastrales. No primeira, paulatinamente, se vai facendo ao longo de 10 anos, co cual, digamos que é un imposto que vai aplicándose esa actualización dos valores pasaniñamente ano tras ano. Ben, alégrome tamén, por outra parte, de todos os que anunciaron aquí ese voto a favor a este apoio de rebaixa fiscal. E, señor Covas, quero dicirlle, en canto á súa intervención, que falaba de tufo electoralista e criticaba vostede que en anos precedentes se chegou a subir o 5%. Mire, eu quero lembrarlle que en este Concello nunca subimos as tasas nin os impostos municipais por riba do índice de precios ao consumo, o índice do IPC. E dirános vostede ou explicarános, darános esa fórmula máxica que tería vostede para soster o funcionamento dos servicios públicos sin actualizar os precios que costa a
prestación dos mesmos. Fíxose un importantísimo esforzo, fíxose unha importantísima revisión en canto a reducción de gasto corrente e reaxuste e incluso revisión de precios de contrato, e vostede o sabe porque xa formaba parte tamén desta corporación. Polo tanto, todo eso que fala vostede que lle sona a tufo electoralista é simplemente un cambio de tendencia na evolución económica deste país. Unha evolución económica que afortunadamente empeza a dar os síntomas de mellora, os síntomas de recuperación de emprego e os síntomas de que o Produto Interior Bruto está crecendo. Foi moito o sacrificio que tuveron que facer, sobre todo as clases medias desta sociedade, que tuveron que afrontar, digamos, serias dificultades. As administracións pasamos por verdadeiros momentos nos que dudábamos de ser capaces de manter en funcionamento os servicios públicos, o fixemos posible e en este momento pois tamén é posible seguir acometendo esa rebaixa de impostos. Aquí estamos no ámbito que nos compete, neses impostos municipais, nesas tasas municipais. No ámbito autonómico estamos tamén nese tramo autonómico do imposto da renta das persoas físicas, estamos nesa reducción de impostos a cota cero do rural, estamos con esa reducción de impostos sobre o imposto de sucesións, das herencias nas primeiras líneas de sucesións e, polo tanto, a nivel tamén estatal, recordar tamén esa rebaixa do imposto da renta das persoas físicas, polo tanto, é un síntoma de que os ingresos das administracións en este momento, por mor da reactivación da actividade económica, podemos, en este caso, os cidadáns, o sacrificio que tuveron que afrontar nos longos anos da crise económica. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Vamos a ver, con respecto ao que falan, eu, concellala de Servicios Sociales, pois pondrá en conocimiento de todo o servicio que, como temos o padrón dos beneficiarios do RISGA, que lle avisen para que presenten a documentación que fai falta para esa rebaixa do 50%. Pero cando falan de baixadas, decir unha cuestión, nós tiñamos un plan de axuste. Ese plan de axuste do Concello simplemente se actualizaban as tasas polo IPC. En estes momentos non vamos a cumplir o que é o plan de axuste en canto ao que supón a subida das tasas por IPC como estaba previsto, pero polo bo comportamento que temos tanto de outros ingresos como polo que foi a rebaixa dos grandes costes do Concello, tanto do que é a deuda, do que vai a ser o de alumbrado, pois agora porque temos recorrido de basuras, pero exactamente igual, e polo tanto temos unha folgura que permite baixar. E máis, para que vexan que non hai tufo electoralista, eu lle digo que si, como prevemos, as contas van na línea que vai nos 4 anos de legislatura, cando menos si quen preside este Concello son eu, se vai a rebaixar e seguir rebaixando o que son esa presión fiscal. Entre outras cousas, vamos a estudiar si entramos dentro de o que é as autorizacións do Estado para poder desactualizar o que son os valores catastrales para o ano que ven, no que é o 0,8. Polo tanto, nós seguiremos aplicando o mínimo legal, o único da comarca, recordo, porque a todo o mundo fala do de vehículos, pero ninguén fala do conxunto dos impostos. O único da comarca que ten o 0,4 é o Concello de Ribeira. Si podemos rebaixar o que é o 0,8 de esa actualización catastral, vamos a facer sin duda ninguna. Pero dito eso, decir que o que é a rebaixa do imposto de vehículos vai a un 5% do que é o padrón. É un punto de baixada na tarifa, os vehículos contaminantes, como decía a señora García Pose, mesmo os vehículos eléctricos xa teñen unha bonificación e os de máis de 25 anos van a estar exentos. Polo tanto, que é insuficiente. Eu creo que sempre o que fixo o Concello foi non poñer en risco os servicios que presta. Para o ano, si vemos que no padrón, ou mesmo esa actualización que fixeron do catastro, lle digo que, sin duda, con eleccións ou sin elas, bueno, para o ano me dirá que hai as galegas. Pero bueno, claro, pero eu xa o anuncio con ano antes, porque prácticamente hai todos os anos eleccións. O que si lle digo é que hai intención de a presión fiscal, se o permite a economía deste Concello, ir rebaixando. Dito eso, pois sometemos a votación, dándolle as gracias a todos os grupos pola posición que
que no seu momento expresaron. Votos a favor a proposta de modificación das ordenanzas fiscales para o exercicio 2016. 18. En contra. Abstencións. 3. Queda aprobado por 18 votos a favor con 3 abstencións. O segundo punto é a ampliación de plazo do reintegro da liquidación definitiva do ano 2013. Como ben sabe, as previsións a participación de tributos do Estado non se confirmou froito de o que foi a marcha da economía. Hai en este caso, para o Concello, unha devolución que temos que facer de 266.000 euros e acolléndonos á posibilidade que nos dan, a parte de que o Estado seguramente, se temos liquidacións positivas, vai non a compensar, pois o que pedimos é o poder devolverlo en 10 anos, o cual nos dá unha capacidade de pago de 62.156 euros de liquidez a maiores para este Concello, o cual sempre é importante para dotar de servicios pois aos nosos veciños. Os grupos que deseen intervir, señor Chouza, ten a palabra. Vamos a ver. A nosotros nos gustaría conocer los motivos de dicho aplazamiento. Entendemos que si las arcas y los presupuestos municipales pueden soportar el pago único, deberían de hacerlo y no fragmentar el mismo. De esta manera no se arrastrarían deudas en otros ejercicios, situación que parece ser normal en este ayuntamiento. Nuestro voto está condicionado a la explicación de dichas declaraciones. Es decir, si las arcas municipales tienen dinero, porque no sé, ya sé que hay una opción que es aplazamiento, pero ¿para qué vamos a aplazar una cosa si podemos hacer? Con esta solución, os ribeirenses teñen 62.000 euros máis ao ano. Este año. No, porque resulta que non ten intereses. Vamos a devolver en 10 anos sin intereses, co cual o valor dos cartos sempre vai a subir e nós vamos a devolver 266.000 euros en 10 anos, co cual estamos dando a posibilidade aos ribeirenses de ter este ano 200.000 euros máis, porque vamos a devolver 26.000 euros, non, vamos a ter 230.000 euros máis que se o devolvéramos. Con esos 230.000 euros, os ribeirenses van a ter un alcantarillado, van a ter agua ou van a ter outro servicio que de outra forma terían que esperar a ver se o ano que ven podemos ou non podemos satisfacelo, porque este ano sabemos que os teríamos. O ano, Dios os dirá. Estamos endeudando durante varios años. Endeudando non, debemos os... No, estamos endeudando señor todos los Chouza, años vamos una a ver. cantidad. Si o Estado este ano... A ver, deixeme explicar. Vamos a ver. O Estado fai unha liquidación provisional. Sí, lo sé. E despois unha definitiva. Vale. O máis normal é que para o ano que ven esa liquidación sea a favor do Concello. Co cual non se olvide que xa non lo finiquita o Estado rápido. O sea, eso de darnos máis porque nos corresponda máis cando lle debemos, xa non lo finiquita. É dicir, que isto, que as propias liquidacións provisionales vanse compensando históricamente. Entonces, é algo que é renunciar ao Concello a 230.000 euros que os veciños se quedan sin un servicio. Cando para o ano, se a liquidación é en favor do Concello, xa se compensa. A totalidad no se compensa la totalidad, porque eso se está fraccionando durante 10 años. Por lo cual, si para el año que viene tenemos que pagar 6.000 euros, imagínense, no sé qué cantidad es al año. Pues divídelo por 10, 26.000 euros. 26.000 euros todos los años, estamos endeudando durante 9 años con 26.000 euros para o ano o Concello ten 200.000 euros na liquidación definitiva a seu favor e o Estado liquidalle todo. Eso lo puede hacer. Claro, nos lo liquida y punto. Entonces, ¿para qué se pide el fraccionamiento? Para que este ano, precisamente para eso, para que cando teñamos eso en favor do Concello, pois lo liquidamos e listo, pero antes xa ganamos 230.000 euros este ano. Entende? Que o valor dos cartos de hoxe, pois seguramente é menor que o de dentro 4 anos, co cual hai un valor beneficioso para o Concello. Pero vuelvo a insistir, si el año que viene, si pagamos esto este año y el año que viene el tema, la balanza, por así decirlo, de lo que nos deben y lo que debemos es positiva, para el año que viene tendremos 236.000 euros más. ¿O no? Vamos a ver, 236... Sí. O lo que proceda. Entonces vou a decir de outra forma. Igual para o ano que ven estou en Fafián, entonces como podemos ir para outro barrio, como todos podemos ir para outro barrio, pois o que lle temos é que dar aos nosos veciños canto antes o disfrute dos servicios, porque o veciño que empece a disfrutar no 2015,
pois seguramente está moito máis contento que se empeza no 2017. Algún grupo máis desea intervir? Entonces pasamos directamente á votación deste punto. Votos a favor da ampliación do plazo. 18. En contra? 3. Pois queda aprobado por 18 votos a favor, sendo 3 os votos en contra. O tercer punto é unha solicitude a Consellería de Medio Ambiente da bonificación da licencia 81-2015 de rehabilitación da aldea Illa de Sálvora, Parque Nacional. Pois como teñen dereito por as nosas ordenanzas e como ven sendo tradicional entre administracións ou entidades sin fin de lucro, unha obra de interés como é a rehabilitación da aldea de Sálvora, que ademais paga directamente a administración e non o que realiza as obras, pois é o que nos leva a pedir esa bonificación tal como fixo na súa solicitud do Parque Nacional. Entonces, os que desexen intervir. Nós votamos a favor, señor alcalde, pero o que nos gustaría é que deixe ben clariño que a bonificación non se lle fai á constructora ou á promotora, senón á administración, para que os ciudadanos queden tranquilos. Sí, señor Vilas. Gracias. Nos queríamos aproveitar para pedir unha exención ou bonificación que se podría generalizar a viviendas a rehabilitar dentro do Concello de Ribeira, pois que teñan máis de 100 anos, que podrían ser vivendas pois en núcleos como Olveira, Carreira, Martín ou Deán. Vamos a votar a favor. No seu momento presente, supoño que todos os grupos o estudiaremos co cariño que merece a súa proposta. Señor Vázquez Covas. Nós estamos a favor, señor alcalde. Directamente á votación, confirmándolle a señora García Pose que en este caso o que é o ICIO tiño que pagar directamente a Consellería e non a empresa que fai as obras, que foi unha comprobación que se fixo e que se lle pideu ademais que se fixera constar. Sendo así, pasamos votos a favor da bonificación, unanimidade, gracias aos presentes. O cuarto punto é o que é a aprobación inicial, si procede, do Regulamento de Participación Ciudadá, o cual se propón esa aprobación inicial, que posteriormente pois teña un mes de exposición pública, e se non hai o que son alegacións, xa quedaría automáticamente aprobado, e se hai, pois viría a un próximo pleno para estudialas. Básicamente, porque nos entendamos, pois está regulado o que é a iniciativa popular, o que é o dereito de información, o que é o dereito de petición, de audiencia, de consultas, o que é as obrigas do Concello. Eu creo que é importante tanto a elaboración da Carta do Cidadán, o plan de participación e fomento do asociacionismo, o plan de usos de equipamentos cívicos e outros, pero en definitiva o que se pretende é un marco de relacións entre o que é o Concello e os veciños diferente ao que se pois importante en esa participación veciñal, e a partir de aí pois seguramente se hai emendas pois seguirá enriquecendo este texto nuns tempos no que eu creo que é importante que os veciños se involucren na vida política do seu Concello, e iso faise pois a través de darlle os cauces adecuados como esta ordenanza. Por lo tanto, os grupos que deseen intervir, señora García Pose, señora Elordi, perdón. Yo decir que yo apoyaría este reglamento siempre y cuando estuviese apoyado por todos los grupos, cosa que desconozco. Yo no sé si se elaboró... Bueno, este se le dio participación a todos los grupos, presentaron todos ellos as iniciativas que consideraron, e a partir de aí foi a comisión, e agora ten ese plazo dun mes para seguir enriquecendo. Gracias, señora Elordi. Señora García Pose. Moitas gracias. Realmente eu en este regulamento de participación cidadá me hubiera gustado ter pois as reunións como tuvemos na de inclusión social. Que
con outros reglamentos de outros concellos, algúns fora de Galicia, máis grandes, e realmente ten moitos puntos en común e teño clarísimo que isto vai que ir pulindo cando participen o resto das asociacións ou dos cidadáns, incluso dos partidos políticos que non tiveron representación en este concello pola razón que fora, e supoño que serán aportacións positivas. Para que iso sexa posible, está claro que hai que dar unha participación, unha aprobación inicial para que podan eles participar, ter acceso a este reglamento e aportalo. Que lle pediría a IPDR respecto a isto, señor alcalde? Que o dé a coñecer as asociacións que están inscritas no registro do Concello. Ten unha concelleira de Cultura, pois é unha oportunidade para que de alguna forma teña relacións con estas asociacións dando a coñecer e, sobre todo, pois, esos grupos que moitas veces descoñecen como é a vida municipal, como se pode participar e que de alguna forma tamén queren participar, pois que tamén se lle dé a coñecer, inda que leve un pouco máis de tempo, pero polo menos que este mes que teñan o coñecemento suficiente para que podan participar, aportar as súas suxerencias e que fagan mellor este reglamento de participación cidadá en donde todo o mundo poda de alguna forma participar directamente e dicirnos aos que temos aquí representación realmente cousas que ao mellor non temos en conta e que responden a necesidades de outros cidadáns que non teñen ou de outros grupos ou asociacións que non teñen directamente representación no Concello. IPDR vai aprobar inicialmente, iso non quita que non presentemos alegacións e que na aprobación definitiva, se non son recollidas, tomemos outra decisión. Moitas Simplemente decirlle que cas medidas de transparencia que xa se puxeron en marcha, pois as ordenanzas municipales polo xeral, incluída esta, pois se poñen na web antes de ir á aprobación inicial xa para poder recoller sugerencias de inicio e non só xa no período de exposición pública ao cual ten dereito todo o mundo. Señor Chouza, ten a palabra. Sí, vamos a ver, nosotros vamos a votar afirmativamente de inicio y entendemos que es un reglamento que era muy necesario y que abre las puertas a los ciudadanos para que puedan hacernos llegar sus reclamaciones y sugerencias. Cuestión esta que nuestro partido siempre ha defendido, con lo cual le vamos a votar afirmativamente. Gracias, señor Chouza. Señor Vila. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos enviamos, ou enviei onte xa por correo electrónico, unhas enmendas ao secretario xeral e máis a alcaldía sobre este tema, poñéndose algunhas emendas e tamén para que se recolla, pois non recibiron. Por que medio non la mandou? Por correo, por email. Por email? Sí. Esperamos que se recollan, pois esas nosas iniciativas. Volva a mandalo porque lle debeu quedar no seu ordenador, porque no que foi no meu polo menos non chegou. Bueno, pois entonces trataremos de volver a enviálo. Sí, de todas formas, claro, para que se hubieran incluído aquí, teñan que haber incluído vía enmenda como fixo o Bloque Nacionalista con respecto ao que foi a outra, digo agora a cal, a esta misma, a que depois falaremos desas. Bueno, aquí sobre isto, pois quería comentar que falta o artigo 5, pasa do artigo 4, pasa ao artigo 6, na página 6, e despois con respecto a este artigo 6, sí. No artigo 6 tamén queremos recordarlle ao señor alcalde, isto é o dereito que teñen todas as persoas a seren informadas previa petición razoada de dirixir solicitudes á administración municipal en relación con todos os expedientes e documentación municipal de acordo previsto no artigo 105 da Constitución e acceder aos archivos públicos, segundo a normativa que rexe o procedimento administrativo común. Aquí quería recordarlle ao señor alcalde que a día de hoxe moitos dos veciños só aspiran a que vostede lle conteste as múltiples solicitudes que teñen presentadas por Rexistro Xeral, entre elas a do Valedor do Pobo. Con respecto, sí, as solicitudes que están sin contestar. Non, outra cousa é que ao valedor a usted non lle guste que contesto. Contestamos todas ao valedor, senón evidentemente o valedor nos chama administración hostil, que non é o caso.
Outra cousa é que ao valedor lle guste máis ou que menos o que este Concello lle contesta. Bueno, pero o resto dos veciños tamén, que hai moitos veciños que están pendientes de que usted lle conteste as solicitudes que teñen demandadas. Hai solicitudes nas que se dá por enterado, se leva a Comisión de Goberno, teñen todo o mundo, e hai solicitudes que non levan aparelladas precisamente o dereito de contestación. Por iso precisamente se está facendo este nova ordenanza de participación ciudadana para que teñan completo conocimento cada vez que mandan á administración do que é o seu escrito ou resposta ao mismo. Con respecto ao artigo 7, tamén queríamos propoñer que neste punto que as actas de Xunta de Goberno local e as actas dos plenos estén a disposición dos veciños na página web do Concello. Despois no artigo 11, que di aquí, as peticións formularanse por escrito, podendo utilizarse calquera medio, incluso de carácter electrónico, que permita acreditar a súa autenticidade e incluirán necesariamente a identidade do solicitante, a nacionalidade, se a tiver, ao lugar ou medio elexido para a práctica de notificacións ao obxecto destinatario da petición. Aquí, de acordo ao artigo número 10, habría que suprimir o tema da nacionalidade, porque no artigo 10 pode executar toda persona natural ou xurídica prescindindo da súa nacionalidade. Entón, é unha incongruencia que ten aí, non? O que sí debería de pedirse é o dato de empadronamento do peticionario. Bueno, trataremos de volver a pasar por correo electrónico as nosas emendas. Gracias. Eu o que yo recomendo é que as pase polo registro, non por correo electrónico. E dito iso, decirlle que as actas de os plenos están todas na página web do Concello. Da Xuntas de Goberno tampouco nos costa ningún traballo, é dicir, non hai ningún problema. É dicir, son... Sí, señor. Ben, grazas. Desde o Bloque Nacionalista Galego saudamos positivamente e favorablemente esta iniciativa, xa que no 2013 este mesmo grupo presentara unha iniciativa en 2 anos pois cambiaron moitas cousas, entre elas tamén a maioría absoluta, que é a que pensamos que favorece este cambio de atitude no partido do goberno, non? Así é todo, temos que lamentar que non houbera estas xuntanzas, como tamén houbo para a ordenanza de inclusión social, que sí serían importantes, como ben dixo Rosa, para chegarmos a máis puntos de entendemento. Así é todo, é unha boa ordenanza, é un bo regulamento, consideramos que pode ser mellorable a raíz de que se vai poñendo en funcionamento e que podamos ir mellorando co paso do tempo, tamén facéndolle modificacións puntuais, mas así é todo, xa é un bo regulamento de partida. Unha das causas fortes tamén, como fixo o Bloque Nacionalista Galego na súa campaña electoral e no seu programa, era a inclusión de máis participación por parte da veciñanza de Ribeira e tamén das asociacións e colectivos. Así é todo, vemos que hai un punto que queda un pouquiño coxo neste regulamento e por iso propuxemos unhas emendas que, por un erro meu de interpretación, contemplábanse como, se podíanse interpretar como sustitutivas, pero non que queremos que estas 2 emendas pasen ao capítulo 1 para engadir as 2 xa existentes. Estas emendas, para que a xente que este aquí teña coñecemento, pasan por blindar un pouquiño o que son os dereitos e deberes das asociacións municipais, locais, Consideramos que son colectivos, os colectivos son os que deben ter recoñecemento e a importancia suficiente como para participar da vida municipal, e por iso queremos blindar os seus dereitos á hora de recoller información, a participar nos plenos municipais ou na súa interacción co Concello, non? Medidas como, por exemplo, facer uso dos medios municipais como os locais sociais ou parroquiais, ou mesmo da páxina web para a súa difusión de actividades culturais que sexan de especial interese. Inscribirse no Rexistro Municipal de Entidades e Asociacións de Participación Cidadá ou participar da asignación de medios e distribución das contías económicas que se contemplen en cada orzamento.
Moitas grazas e nada máis. Grazas. Entendinlle que as emendas ao articulado 18, 19 e 20 son de engádega. Correcto. Señora García, ten a palabra. Alcalde, compañeiras e compañeiros, veciños e veciñas de Ribeira, boas tardes a todos. O Concello de Ribeira continúa a traballar na senda da transparencia e da participación cidadá. Para iso, presentamos hoxe para a súa aprobación inicial este proxecto de regulamento, o que se pretende impulsar e favorecer a potenciación da participación dos ribeirenses no día a día municipal. Un dos obxectivos deste novo proxecto é regular as canles polas que se pode exercitar e facilitar a máis ampla información sobre a actividade deste Concello de Ribeira. Con este novo regulamento, os veciños a aprobación de proxectos e regulamentos sempre no ámbito de competencia propios, propoñer asuntos para a súa inclusión na orde do día do pleno municipal ou solicitar ao Concello que se lle faga unha determinada actividade de interese público municipal. O capítulo 1 deste proxecto recolle o dereito da cidadanía á información dende a perspectiva do funcionamento das institucións nunha sociedade democrática. O dereito de acceso á información, como ben saben todos, é un instrumento para facer efectivos os principios de transparencia e tamén o principio de rendición de contas na actuación de calquera administración pública, ao tempo que é un requisito para a participación dos cidadáns na xestión dos asuntos públicos e tamén no proceso de toma de decisións. Por iso, o Concello de Ribeira ten a obriga de informar a cidadanía da súa xestión administrativa a través de medios de comunicación, de bandos, de folletos, de internet, de tabuleiro de anuncios ou de calquera outros medios que se consideren necesarios. O capítulo 3 deste regulamento regula o dereito de intervención nas sesións plenarias. Como xa saben, as sesións do pleno son públicas e agora, aínda máis, despois da posta en marcha da retransmisión en streaming deste Concello de Ribeira. Os capítulos 4 e 5 regulan os dereitos de petición e de audiencia dos cidadáns e o capítulo 6 recolle as consultas populares polas caldes o alcalde de Ribeira, sempre coa aprobación da maioría absoluta do pleno poderá someter a consulta popular determinados asuntos de competencia municipal. Neste proxecto de regulamento regulase ademais a posibilidade de creación de consellos sectoriais. Estes consellos sectoriais serían órganos de carácter consultivo e deliberante que exercerán unha función asesora no ámbito municipal realizando distintas propostas que se consideren adecuadas para favorecer a participación de todos os cidadáns. A finalidade destes consellos sería canalizar a participación dos cidadáns nos distintos temas municipais, como poden ser xuventude, cultura, festexos, medio ambiente ou outros. Ao final do proxecto, como poden comprobar, atópase pois un modelo de consello sectorial e puxemos o consello sectorial de festexos. Para rematar e a modo de resumo, este regulamento é un paso máis deste novo equipo de goberno en pro da transparencia e da participación cidadá. Unha medida máis que unha medida máis para xa anunciadas hai varias semanas como foron a de bandita retransmisión do pleno en streaming, a próxima apertura da Oficina de Participación Ciudadana e o portal de Lexisla con nos que, como ben saben e se o comprobaron, xa se atopan todas estas ordenanzas para recibir as achegas dos cidadáns. Moitas gracias. Gracias, señora García. Bueno, nin quen se posicionou sobre as emendas, supoño que o facerán agora co voto. Eu simplemente, a posición favorable do noso grupo si o que ve adicional terceira. Mire, así xa mirámoslo directamente. O resto, con respecto ao que decía o señor Vilas, pois o secretario, antes de mandarlo ao boletín oficial, facerá a correlación numérica de todos os artigos. Encontrou na, señor Pérez Barral. Bueno, pois, que non que as disposicións adicionais. Páxina 14. Terceira. Entonces, se lle parece, pasamos a votar as emendas que presenta o señor Pérez Barral ao texto 4.3, máis de engádegas do que era o título segundo.
excluindo o que el poñía como artigo 19 por encontrarse incluído. Entonces, primeiro votamos as emendas, votos a favor das mesmas, unanimidade. Entonces, ahora pasamos a votar a aprobación inicial si procede do Regulamento de Participación Ciudadana, votos a favor, unanimidade, gracias a todos os presentes. O seguinte punto é expediente de modificación do Regulamento do Arquivo Municipal do Concello de Ribeira. O arquivo o arquivo actual é do ano 95, calqueira que sepa o que é un arquivo nestes momentos, desde o ano 95 poderá supoñer os cambios que xa levan polo simple feito da administración electrónica, polo simplemente feito de o que é a introducción das novas tecnoloxías, o que é a transparencia como unha norma actual de exixencia por parte de todos os cidadáns como un dereito irrenunciable e, polo tanto, bueno, hai que buscar as fórmulas de potenciar estas cuestións, pois reducindo tamén o que é o papel, non? Porque non deixa de ser pois un bien que se extingue, que polo tanto é importante ir reducindo. O contido, pois tanto o que é o concepto de arquivo como é a xestión por parte de os arquivos municipales da xestión, a súa clasificación, a conservación e eliminación e o acceso por parte dos cidadáns a ese servicio, non? Polo tanto, o que se propón tamén é a aprobación inicial, exposición pública polo plazo de 30 días, se non hai emendas aprobaríase, e se non, pois volvería a este pleno. Entonces, os grupos teñen a palabra. Señor García Pose. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, volvo a decir o mismo. Eu creo que debemos de estar co arquivero, ou como se diga, e decirnos algo sobre este regulamento, se sei que existía un, e adaptalo á legislación vigente. Pero ainda ahora volví a reler, señor alcalde, e hai realmente partes que eu creo que hai que limar e limar bastante. Non sei se non serán moi farragosas, excepto para persoas xurídicas que están habituadas a entrar nos arquivos municipais ou arquivos da administración cando buscan datos, pero así para unha persona normal que quere ver algo por curiosidade ou simplemente saber da historia de Ribeiro ou que cousas hai no arquivo, pois en algúns arquivos ou formas a mí me parece bastante farragoso. Bueno, toda persona teñe dereito a consulta libre e gratuita dos documentos custodiados no Arquivo Municipal de Ribeira e a ter información sobre o contido, bueno, me parece ben. Excepto que a legislación vigente que ten que velar por, digamos, os dereitos e a intimidade de outras persoas que non se pode dicir todo. De todas formas, eu non que li, señor alcalde, estive buscando cando se presta algunha documentación do arquivo, cal é a seguridade que hai para que esa documentación se devolva. Aquí pon 15 días, solamente para o Concello e para calquer persona o erudito que queira ver. E que aí eso non me quedou claro tampouco. Solo para o Concello. Pero é que non sale do Concello a documentación. Eu já sei que non pode salir, por iso digo que forma hai de ter seguridade, de que van devolver. Vale. Pois ter un arquiveiro como o que temos, que non se lle escapa unha, que por certo é o redactor da... Si, non, xa sei, que ademais constame que sabe moi ben cales son os problemas do arquivo e os problemas de chegar a él. Bueno, pois IPDR vai aprobar inicialmente co mesmo motivo que anterior. Isto non quita que no período de exposición fagamos alegacións e que se non son recollidas ou tidas en conta, que definitiva cambiamos aquí. Gracias, señor García Pose. Señor Chouza, tenga palabra. Muchas gracias. Vamos a ver, como usted sabrá, yo he presentado una moción de urgencia referida a 3 puntos concretos que quería que se llevaría a votación para posponerlos para otro pleno. Es decir, yo ahora aprovecho esto, ya que puedo decirlo, que me parece súper excesivo tantos puntos del día. Es decir, o somos supermanes o tenemos un equipo jurídico detrás impresionante, cosa que yo desgraciadamente, y creo que mis compañeros no lo tienen,
o si no, no podremos atender como yo entiendo que hay que hacer las cosas. Entonces, yo solicito, por favor, que se vote esa enmienda para yo saber cómo puedo actuar después a la hora de votar en estos puntos. Es decir, simplemente es la moción de urgencia, se lee y que los demás compañeros me voten si realmente están dispuestos a aplazar esos 3 puntos o no. Me gustaría saberlo. Pero insisto, es por bien de que se puedan estudiar más las cosas. No es ningún capricho, ni es ningún... Entiendo que probablemente pueda sonar un poco raro, pero yo quiero hacer las cosas bien. E os demais igual. Mire, vamos a ver. Si vai por moción, as mocións de urxencia é no último punto. É dicir, pois antes de rogos e preguntas, por lo tanto non se pode sustanciar. Espere que lle vou explicar. Es que hay una moción de urgencia que se ha votado anteriormente. No, perdón. No. Enmiendas a mociones. Las mociones de urxencia son as que van, pois en este caso, no punto 22, me dice el secretario, mocións de urxencia. Se eu o levo vía moción de urxencia, usted non pode exercelo. Si é verdad que ten o artigo 92 do ROF, que equivale ao 110 do noso Concello, no cual vostede pode pedir que quede encima do día, que sea retirado algún expediente incluído no orden do día a efectos de que se incorporen documentos ou informes, ou tamén que o expediente quede sobre a mesa aplazándose a súa discusión para a seguinte sesión. En ambos os casos, a decisión será votada tras terminar o debate e antes de proceder á votación sobre o fondo do asunto. Se a maioría simple votase a favor da petición, non habrá lugar a proposta de acordo. É dicir, que primeiro teñen que posicionarse todos e cada un de ustedes no debate sobre a súa posición de a modificación e posteriormente pois se vota si debe quedar ou non encima da mesa polas razóns. Usted xa expuxo que a súa razón é que non ten o tempo suficiente para estudialo. Non sei se o resto pois o tuvo ou non. Simplemente eu quería decir dúas cousas. Eu teño os asuntos que se trataron na reunión do 28 de agosto da Xunta de Portavoces. As comisións convocáronse o día 16, é dicir, fai 10 días. Hoxe en día eu teño que decir que, gracias ao esforzo do secretario, cando se convocan as comisións, teñen vostedes toda a documentación. Eu non sei se é moito ou pouco. O que sei é que a teñen todo o mundo desde fai 10 días, non? Entonces, o resto dos grupos sabe que por exixencias vamos a ter que votar antes de a votación de o que é a proposta de alcaldía, si se retira ou non. Si se retira xa non se vota, e se non se retira, pois se vota a proposta de alcaldía. Sí, señor Chouzo. No, es que en estas condiciones que el que voy a retirar voy a ser yo, la enmienda, lógicamente, porque es que proponer una enmienda que intenta subsanar, desde mi punto de vista, una deficiencia o algo, o intentar hacer unas cosas bien, y que se tenga que votar después de que esos 3 puntos estén aprobados o estén denegados, no tiene ninguna lógica, con lo cual, bueno, pues lo retiro y punto. Perdón, non me entendeu. Primeiro, ningún dos aquí presentes tuvemos participación no ROF, que, se non me equivoco, é do ano 86, non? 86, por lo tanto, ningún tuvo participación, pero é o que rige e sigue regindo a vida municipal. Pero é que máis, este artículo está expresamente recollido no noso reglamento orgánico municipal, no 110. É o que di que se sustanciará despois de discutir o asunto. É dicir, é o que hai. Non, a lógica sería en todo caso que o fixera na comisión. Comisión, vostedes, si non se ven dictaminado... No, disculpe, yo en la comisión ya expresé mi malestar por todo esto. Bueno, el malestar... Y hubo alguna compañera que también expresó su malestar en otros puntos, a pesar de que ahora no lo quiera decir. Yo no sé si lo quiere o no decir, pero quiero decir... Yo lo voy a decir. Bueno, pues aproveche y dilo ahora. Pues aproveche y dilo ahora. Me parece sabiendo que todo o mundo... el único que pretende una cosa soy yo. Sabendo todo o mundo como é o procedimento, o señor Vilas ten a palabra.
Moitas gracias. Bueno, nós consideramos que o punto é interesante e necesario e vamos a votar a favor. Gracias, señor Vila. Bueno, boas noites a todos, ahora sí. En primeiro lugar, pois, parece moi ben de que estou de acordo tamén que isto se traia e que é moi interesante que se traia, porque toda a cuestión do arquivo e de velar por tanto os documentos como o patrimonio é moi importante. Ben, despois dunha detida lectura, relectura, bueno, porque fixen aquí unha cantidade, debe ser por, hasta mellor por defecto profesional desto, de que me dedico a moito a buscar nas bibliotecas. A min parece moi ben, en xeral, o regulamento está ben, pero notolle unha serie de cousas. Primeiro, bueno, a redacción bastante deplorable, Se hai que dicirlle ao señor arquiveiro que tena que modificar, bastante deplorable. Inzado de castelanismos, redaccións apololóxicas, é dicir, repetidas constantemente. Isto hai unha serie de cousas que se deberon pegar, despois volver a pegar, e entón se repiten en distintos artigos, pois se volven a repetir. Por exemplo, hai cousas que se tratan no artigo 44, que se volven a repetir no capítulo 7 e no 48, despois no, e así sucesivamente. Ben, eso en xeral cumpre con todos os requisitos propios do que é a lei actual respecto aos arquivos, en xeral os arquivos físicos como os arquivos digitais, e eu diría que se insistise un pouco máis na proceso de digitalización de todas as escolas, porque aí, nese sentido, é onde vamos, aí é para onde vamos. E por xeral parece ben, pero evidentemente había que rectificar varias cousas, pasar unha serie de modificacións ou de fallos que vexo na redacción e de algunhas. Por exemplo, hai cousas que na redacción, por exemplo, no artigo 44 hai que ter moito tino na redacción deste artigo, xa que cando se fala, por exemplo, dunha serie de cando hai que documentos que hai xa que eliminar, hai que mirar ben se eses documentos hai copia ou están xa digitalizados, porque teñense dado casos moitas veces de que pasado o tempo hai un documento, e moitas veces tamén os documentos non é que se eliminen así, senón que os documentos sempre teñen algún valor. Actualmente nos teríamos e a historia para nós sería distinta. Entón, por eso sempre hai que ter moito cuidado con eso dos arquivos. Iso é tamén unha recomendación que fai a Asociación Internacional de Arquiveiros, de arquivos, que foi a que consultei eu. En xeral, sí que sigue as normas xerais e sí que están recollidas, sobre todo, tamén unha cousa moi interesante, está recollida, sobre todo, o acceso da xente, da persona normal de a pé aos arquivos. Evidentemente, coas reticencias e coas defensas do propio arquivo que ten que haber, sobre todo, para que non se manipule e para que non se deteriore. Vamos a votar a favor daquel, a pesar de que eu vou pasar algunhas modificacións da redacción, sobre todo da redacción, porque é enfarracosa. Gracias, pois serán ben recibidas. Con respecto ao que decía, sabe que para eliminar ten que acordarlo a comisión avaliadora e xa o propio artigo di sin prexuicio de que se conserven outro soporte diferente ao original, non? Entonces, directamente, se lle parece, pasamos primeiro, habendo o escrito do señor Chouza, votamos, si queren que quede encima da mesa, é dicir, votos a favor de que quede encima da mesa, temos que votar, votos a favor de que quede encima da mesa, 3 en contra, 18, entonces pasamos a votar o que é a aprobación inicial
no cual vamos a ter de novo un mes para poder seguir estudiando este regulamento. Votos a favor da aprobación inicial do regulamento do arquivo municipal, 18, en contra, 3, queda aprobado por 18-3. O seguinte punto é a aprobación da ordenanza reguladora do viveiro de empresas. Como saben, a obra foi recepcionada pois nos pasados días. Ahora o que compre é facer un reglamento pois que permita a todos aqueles interesados en poder acceder a ese viveiro. Eu lles poñía na Xunta de Portavoces esta urxente que celebramos un momento antes do pleno, que na documentación que se lle entregou se lle entregaba por erro un borrador no cual non se lle entregou definitivo, porque había no artigo 26, que é substancialmente o que se cambia con respecto a ese borrador, o establecimento do precio. No borrador poñía XXX, o precio, por explicarlo a todos ustedes, de cada local son 75 euros máis IVA, por sala de usos múltiples 35 euros nunha semana e 75 euros ao mes. Esos son os cambios onde se dá a valoración, pero basicamente eu quería reseñar que a parte da posibilidade de que veñan novas empresas xa establecidas ou incluso empresas que leven máis de 2 anos, os servicios que aí vamos a dar aos que se establezcan son os de asesoramento, formación, preferentemente en colaboración coa Cámara de Comercio, estudio e análisis de proxectos, asesoría xurídica, fiscal, laboral, apoio na búsqueda de financiación, apoio á consolidación e tamén o que vamos a facer é darlle como o que é tamén por parte do Concello pois o mantenimiento, a limpeza, os aseos, o correo postal, a máquina fotocopiadora, o cual non incluye as copias, a recepción e control de accesos, etcétera, etcétera. Electricidade, teléfono, agua, climatización, iluminación tamén estarán equipados. Eso é o que se propón para que nas próximas datas poda os interesados acudir a esta ordenanza a hora de saber cales son os seus requisitos, os seus dereitos e poder, se é o caso, tela aberta no 1 de xaneiro, que é o que se pretende xa cos novos usuarios. Entonces, os grupos que desexen intervir, señora García Posa. Moitas gracias, señor alcalde. Espero que me permita unha pequena licencia, pero nesta corporación hai xente nova e ao mellor non conoce meu carácter, que normalmente se distingue por ter unha lengua larga e viperina moitas veces. Quero dicir públicamente, non vou dicir que conste en ata, que o que manifesto nas comisións o manifesto no pleno, porque eu aquí deixo de ser Rosa, e sou a representante dos ciudadanos que deciden que eu permanezco aquí de concelleira porque creen no meu seu proxecto ou pensan que os defendo ben. Simplemente creo que un malentendido co compañeiro, porque hasta ahora nunca calei a boca, nin no anterior alcalde, nin este. Bueno, e falando da ordenanza reguladora de viveiro de empresas, pois digo yo mismo que lle dixen os outros. Nas outras ordenanzas, eu creo que a primeira vez que o pidín neste Concello hasta non se chamaba viveiro, sino que se chamaba nicho de emprego, o sea, era o máis novedoso e pedíase porque había efectivamente persoas que querían, ou rapaces, que querían iniciar a súa andadura laboral e naquele momento, ademais, os precios dos locales que estábamos en pleno apogeo da burbuxa, pois era imposible facerlle frente. Entonces, benvida, ainda que veña con moitos anos de retraso, simplemente dicir que me gustaría que todos os grupos municipais fóramos capaces de arrimar o ombro e que non pase o que pase en outros concellos, que hai viveiros de empresa e por algún motivo ou razón que eu aquí non son capaz de analizar porque nas coñezo, pois están mortos, non teñen boa andadura e non son capaces de chegar a xente. Independiente do mes que temos para facer aportacións ou alegacións a este reglamento, eu non sei se se pode poñer ou sobre a marcha. A flexibilidade que pode haber, porque seguramente moitas cousas que ao mellor nós non somos capaces de velas cando os usuarios deste viveiro empecen a utilizar os despachos, igual nos aportan
pequenos defectos que son fáciles de corregir e sobre todo defectos de tipo burocrático, simplemente deixar a posibilidad de que se podan modificar cando estes despachos estén ocupados por xente emprendedora que inicia a súa andadura laboral. Nada máis, señor Carlos. Gracias, señor Chouza. Sí, bueno, nosotros en este punto del orden del día vamos a aprobarlo de principio afirmativamente, aunque enviaremos, por supuesto, una serie de enmiendas para intentar mejorarlo. Moitas gracias, señor Vilas. Sí, nós tamén vamos a aprobar. Ben, grazas. O Bloque Nacionalista Galego tamén está a favor desta proposta de ordenanza reguladora do viveiro de empresas. Tamén queríamos facer unha mención especial a que o Concello colabore activamente coas persoas que estean ali emprendendo o seu negocio por primeira vez en relación a que desde os servizos municipais como orientación laboral ou o técnico de emprego que vayan ali e incluso haxa charlas de asesoramento, ademais da Cámara de Comercio que vai levar o tema de asesoramento, que o Concello de Ribeira sexa tamén unha peza clave a hora de asesorar e de potenciar as empresas que ali nazan, non? Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Pérez Barral. Bueno, perdone usted porque non asisteu á xunta de portavoces e, polo tanto, a culpa é miña, non súa. Cando falamos da Cámara de Comercio, o que poñemos é preferentemente, é dicir, que non obrigatoriamente, eso vai a ser en función de, bueno, non tanto do coste como do servicio que poda prestar en todo caso a alguna entidade á Cámara. Señora García, ten a palabra. Boas noites. A presente ordenanza, como ben saben, ten por obxecto establecer o funcionamento do viveiro de empresas do Concello de Ribeira, regulando así o procedemento da adxudicación e a relación entre os beneficiarios e o viveiro e tamén as normas de réximen interno así como a do prezo. O viveiro de empresas ten como finalidade contribuir á creación e funcionamento de diversas iniciativas económicas que diversifiquen o tecido empresarial de Ribeira e así intenten crear emprego na nosa localidade. Como saben, o viveiro de empresas atópase aquí en Fafián e conta con 10 despachos, salas de usos múltiples, sala de reunións, aseo e sala e unhas zonas comuns. Estas 10 oficinas contan con iluminación, climatización, auga, teléfono, electricidade e internet. E como ben dicía o alcalde de Ribeira, a tutelaxe destes proxectos serán acollidos preferentemente pola Cámara de Comercio. Os beneficiarios deste viveiro de empresas poden ser 4, que serán empresas novas que comecen a súa actividade no viveiro de empresas de recente creación, que son aquelas que se entende por aquelas que teñen unha antigüidade máxima de 24 meses, empresas xa constituídas cunha antigüidade de negocio superior aos 24 meses e aqueles emprendedores que necesiten un espacio adecuado para preparar os seus proxectos. A proceso de selección para todas aquelas empresas que estén interesadas está regulado aquí nesta ordenanza e figuran tamén os criterios de puntuación. Por último, destacar que en función da capacidade do Concello de Ribeira tamén poñerase a disposición un viveiro virtual no que se poderán acoller a este servicio de viveiro tanto os viveiristas que abandonen o viveiro por expiración do prazo máximo ou por renuncia voluntaria, ou tamén como todas aquelas empresas que presenten proxectos e como empresas que teñan proxectos xa están constituídas, pero que non precisen polas súas características un espacio físico onde ubicarse, pero sí que necesiten esa infraestructura, esa logística e todos aqueles servicios ofertados polo viveiro de empresas. Quixera para rematar tamén agradecerlle aos grupos municipais o seu apoio a este proxecto. Moitas gracias. Gracias, pois como decía a señora García, pois tamén espero que realmente sea un viveiro que nos diferencie de outros moitos que non lograron arrancar ou triunfar, e se o espero é precisamente porque moitos emprendedores xa se presentaron nas dependencias municipales expresando o seu desexo de ocupalos. Por lo tanto, estou ilusionado en que se poda encher. Dito eso, pasamos directamente ao que é
a aprobación inicial se procede da ordenanza reguladora do viveiro de empresas do Concello. Votos a favor. Maioría dos presentes, unanimidade, polo tanto. Pasamos ao seguinte punto, que é a ordenanza de inclusión social. Bueno, eu teñolle que decir que para min, bueno, os servicios sociales foron unha constante nos 4 anos que levo. Fomos quen de duplicar o que foi o peso nos presupuestos, de incrementalos de unha forma moi importante, e que esta ordenanza vai dirixida sobre todo aos casos de desprotección inmediata e urxente. Pero eu lle podo decir, e díxenllo a todos ustedes máis de unha vez, que se en algún departamento non din unha consigna, digamos, política, e só din a consigna, fagan ustedes ou díganlle a este alcalde can é a necesidade que ten, tanto presupuestaria como de procedimento, para poder axudar as persoas que consideren están en risco de exclusión social ou nun momento determinado que merezcan un tratamento de urxencia, e o Concello ou este alcalde intentará poñer os medios. Por lo tanto, esta ordenanza é fruto deso, é unha ordenanza que cas súas aportacións sale enriquecida, pero é unha ordenanza que sale precisamente dos profesionais dos servicios sociais, que son os que conocen as necesidades e, sobre todo, conocen os medios para poder solucionar esas necesidades e para poder influir pois nunha mellor vida de moitos ribeirenses que o están pasando mal. Dentro deso hai un programa de inclusión social municipal que incluye, entre outras, a renda social municipal, que pode ter hasta un máximo de 6 meses, axudas para a carencia e necesidades básicas, axudas para a prevención da exclusión, convenios con identidades de iniciativa social e despois pois determinadas medidas concretas tanto para os alugueres como para o que son os servicios básicos nesos momentos de electricidade, de auga e outros, non? Polo tanto, volvo a repetir que é un traballo que parte dos propios servicios sociales e que vostedes pois melloran co que son as súas aportacións, que espero que non sean as últimas, porque de resultar aprobado volverá tamén a ter un plazo de exposición de 30 días. Dito eso, pois teñen a palabra os grupos que desexen intervir. Señora García Costa. Nada, señor alcalde, todo o que tiña que aportar e pedir aportou nas reunións, que foron varias, debateuse, foi recollido, outras cousas non se podían recoller porque de alguna forma xa estaban transcritas, por tanto, ali apoyeina e aquí sigo apoiando. Moitas gracias, señor Chouta, ten a palabra. Sí, muchas gracias. Nuestro voto, por supuesto, va a ser afirmativo también, porque entendemos que esta ordenanza, por la situación de crisis por la que pasamos todos y en especial los sectores de la sociedad más desfavorecidos, es un instrumento esencial para cubrir dichas necesidades. Nuestro grupo municipal quiere dar las gracias a todas las personas que han participado en su redacción y en especial al personal de servicios sociales del Ayuntamiento, ya que sin su participación hubiera sido imposible desarrollar dicha ordenanza. Y solicitamos del Ayuntamiento dote los recursos necesarios para su puesta en marcha. Y por último, significar que nos sentimos orgullosos de haber participado con nuestras aportaciones al mismo y esperamos que los vecinos de Ribeira valoren el esfuerzo que todos los partidos políticos que componemos la corporación hemos hecho para que dicha ordenanza tan necesaria sea hoy una realidad. Gracias. Muchas gracias, señor Chouza. Señor García, ten palabra. Hola, boas noites, señor alcalde, concelleiros e concelleiras, e tamén a todos os ciudadanos que hoxe nos acompañan neste pleno. Desde o Grupo Municipal Socialista, que foi o que trouxe aquí no mes de xullo unha proposición para a modificación da ordenanza existente desde o ano 2007, quere agradecer o traballo, a cooperación de todos os grupos políticos presentes neste Concello. E, ademais, quere facer un especial reconocimiento á jefa de Servicios Sociales, Fran, e a todo o aporte técnico que nos dou para chegar, por fin, a ter unha ordenanza que contempla, ao meu entender, unhas cuestións moi importantes, cal é a tarxeta monedero ou cal é a renda municipal social que se establece nesta ordenanza. Polo tanto, nos estamos moi contentos de que entre todos os grupos
lográramos traer neste momento este pleno esta ordenanza. Por lo tanto, o voto do Grupo Socialista vai a ser favorable e, reitero, agradecemos o traballo de todos nas distintas reunións que tuvemos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor García. Señor Vázquez Covas. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois, esta ordenanza que traemos hoxe aquí é unha ordenanza que intentará paliar os efectos desta crise na que estamos inmersos e que é froito deste sistema que temos na Europa Occidental, que é o sistema capitalista, e das políticas neoliberais que foron aplicadas para solucionar. É froito un pouco, intenta paliar os efectos da tan famosa austeridade dos gobernos do Partido Popular, tanto na Xunta como no Estado, dos recortes do señor Rajoy e do señor Feijóo. Non podo deixar de lembrar que moitos destes problemas veñen dados cando os gobernos bipartitos de PP e PSOE no Estado se puxeron de acordo no artículo 135 da Constitución Española, o sacrosanto artículo, a sacrosanta Constitución, que di que hai que pagar primeiro a débeda por riba das necesidades da xente. Eu creo que cando fixeron iso non lles importou moito a pobreza que estaban condenando as maiorías sociais do noso país. E se a isto lle sumamos a crisis dos nosos sectores productivos, etc., pois temos, quizáis, na miña forma de ver, a raíz dos problemas da emerxencia social que ten a nosa sociedade. Esgotamento das prestacións contributivas e recorte dos seus fondos e subsidios, aumento do paro de longa duración, non podo esquecer a reforma laboral, verdad? A precariedade dos salarios que son máis baixos e do emprego, a precariedade do emprego actual, o incremento do coste da vida, e todo isto é o que provoca, na nosa opinión, as dificultades para que a xente poida cubrir as súas necesidades básicas. O grupo do Bloque Nacionalista Galego sempre loitou polos dereitos sociais. Estamos pola xusticia e os dereitos. Non acreditamos na beneficencia e a caridade como solución. Aínda que sí na solidariedade. Por iso, nós apoiamos esta ordenanza e apoiamos que se fale de coordinación do Concello cas diversas ONGs, Cruz Roja, Cáritas, en fin. Creemos no dereito á renda social municipal para aquela xente que realmente o necesita e apoiamos. Creemos nas axudas para as necesidades básicas, que non é outra cosa que a emerxencia social que se contempla en esta ordenanza, do cal nos parabenizamos, como é a manutención, os servicios básicos, luz, auga e butano, que creemos que en esta ordenanza teñen unha solución. Estamos de acordo cas tarxetas monedero porque pensamos que supoñen unha dignificación das axudas. Estamos tamén moi contentos de que se contemple unha solución habitacional, por decirlo de alguna maneira, de urxencia para a xente que se queda con extrema necesidade pois na rúa así de repente, non? Que creemos que tamén se contempla, que foi unha aportación pola que nós estamos contentos. Miren, aparte de todo isto, ainda hai cousas que a noso ver, ainda deberían de ser melloradas. Por exemplo, non estamos moi de acordo co silencio administrativo. Creemos que esta é unha situación, cando a xente fai estas solicitudes, está con necesidade, se debería contestar a todos. Tamén creemos que a mellor había que simplificar algúns trámites, pero en xeral creo que se recollen os principios que nós defendíamos. Tamén somos conscientes de que para que esta ordenanza teña éxito é moi importante a vontade do grupo de goberno de querer levála a cabo, porque esta ordenanza ten que ter unha dotación económica que debe de estar no orzamento. Teño que dicirlle, señor alcalde, que para este grupo municipal do Bloque Nacionalista Galego non hai ningunha obra máis importante que se non está cuberta nos orzamentos suficientemente a emerxencia social,
non conten vostedes co noso voto para ningún gran proxecto. Señor alcalde, consideramos no Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego que é moi importante en estes temas a inmediatez, a resposta rápida. Por iso lle pido que por parte da intervención se poñan todos os medios, habilitacións, pronto pago, para agilizar a resposta das necesidades. Porque non me son capaz de morder a lengua, pero é que é bochornoso, faiseme realmente insoportable o espectáculo indigno das recolectas benéficas en huchas de benefactoras. Levamos aquí, en esta cidade, asistindo a este espectáculo que eu desde aquí fago un chamamento a responsabilidade de todas as ONGs para que eviten este espectáculo que, xa digo, para min é lamentable e que canalicen os esforzos e o traballo cos servicios sociais deste Concello que son profesionales moi cualificados. Gracias, señor alcalde. Bueno, sabe que aparte de que está previsto o Consello de Inclusión Social, o traballo de coordinación dos nosos servicios sociales con todas as ONGs é constante. Eu solo dicirlle unha cousa, que é o mismo que lle vou a decir o día que traigamos os presupostos a esta casa, que é que ningunha persoa necesitada da axuda no tempo da anterior corporación e no menos eu quedou fora por falta de recursos do Concello. Ningunha. E non vai a quedar ningunha persoa en risco as consecuencias de seu mal estado económico porque o Concello non teña cartos. Eu volvo a decir porque é o único que lle dixen aos servicios sociales. O que lle faga falta van a ter e, polo tanto, sacarémolo de donde sea e faceremos unha modificación presupuestaria, pero si nunca quedou ninguén por falta de recursos, si quedou porque non tiñan a puntuación ou porque non entraban dentro de o que aconsellaban os servicios sociais locales. Por lo tanto, esa é unha norma que lle garantizo que vai a seguir sendo así. Señora Patiño, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, e boas noites a todos e a todas. Eu podo dicir que o que acaba de dicir usted é completamente certo, xa que podo dicir que dos servicios sociales se deixou a nadie sin as axudas sempre que tuveran lugar a elas. Bueno, eu agora quero facer un pouco a presentación deste regulamento. Este regulamento de medidas de apoio municipal para a inserción social das persoas veciñas do Concello de Ribeira ben motivado pola oportunidade das novas posibilidades debidas á mellora da situación económica, logo dun longo período de crise. Así, para mellorar as prestacións, tanto en aportación como en alcance e novos ámbitos de actuación. Así, amplíase o límite de ingresos para acceder a distintos recursos ata o IPREN anual que se estableza. Tamén as cantidades, modalidades, formas e tramos de ampliación de distintas prestacións en función das características e número de integrantes das unidades familiares. Destacar así mesmo novas prestacións orientadas á conciliación, a paliar as situacións de emerxencia por carencia de ingresos mínimos, renda social municipal e axudas para afrontar situacións de carencias de necesidades básicas tales como gastos de necesidades básicas de vivenda habitual, tales como alugamento, hipoteca ou recibos de suministración, débedas de comunidade ou reparacións urxentes, gastos de aloxamento temporal, gastos de alimentación a través da tarxeta monedeiro en concerto con establecementos comerciais, gastos de farmacia,
gastos de próteses, axudas técnicas, etc., así como gastos para apoiar o acceso á formación para emprego de persoas demandantes, pero sin ingresos suficientes para acceder a cursos específicos que podan facilitar a súa incorporación ao mundo do traballo, entre outras medidas de apoio. Tamén ofrécese unha regulación máis áxil e operativa baixo o formato de convenio, de colaboración para apoio ás entidades de iniciativa social que presten atención a colectivos de situación de vulnerabilidade e colectivos de atención á diversidade funcional. Este proxecto foi consensuado cos distintos grupos políticos e incorporáronse as aportacións de todos de maneira que presentamos unha nova regulación de medidas de apoio económico que o Concello de Ribeira como ferramenta de traballo no marco da intervención familiar e a persoas que se atopen nunha situación de necesidade, precariedade ou urxencia. Estas medidas de apoio e inserción son un instrumento de intervención profesional e a súa concesión, se fora o caso, ao cumprimento dos obxectivos propostos no proxecto de intervención social. Realizarase unha memoria anual das intervencións realizadas e a súa avaliación para a adopción de cantas medidas ou cambios sexa preciso adoptar. Bueno, eu tamén quero agradecer aos distintos grupos pola súa colaboración e como non, ao señor alcalde, porque realmente sempre está disposto a poñer cartos encima da mesa se fora o preciso para axudar a esta xente de exclusión social. Pois nada máis, moitas gracias e boas noites a todos. Gracias, señora Patiño. Pois efectivamente, o alcalde tamén ten que agradecer a todos os servicios sociales, a súa responsable, a todos os grupos, a algún lle costou máis que outro dicir que o iba a apoiar, pero en definitiva é un proxecto de todos e, polo tanto, vamos a proceder á súa votación, non sin decirle antes que eu sinto unha satisfacción especial porque fóramos quen de entendernos nun problema tan grave para moitas familias e espero que no trámite que queda poda seguir mellorándose. Dito eso, pasamos a votar a aprobación inicial da ordenanza de inclusión social deste Concello. Votos a favor? Unanimidade, moitísimas gracias. O seguinte punto é a contratación dos servicios de monitorado para as actividades deportivas organizadas polo Concello e a adopción dos acordos que procedan. Bueno, eu aí teño que decir que por parte dos grupos hubo, non sei se decir un mal entendido ou non, en todo caso voulle a expoñer o que o alcalde levaba na súa proposta, que ni máis ni menos que unha vez que se constata a necesidade, iniciar o expediente. Posteriormente, unha vez que se inicia o expediente, o que se lle manda aos servicios municipales, pois a redacción de un pliego. Como en este tema levamos traballando moito, xa saben que foi dado a conocer aos grupos xa en agosto deste ano, pois para ir adiantando o que foron as sugerencias, o seu traballo, que ten que ser posterior ao día de hoxe, pois se lle entregou un borrador de pliego. Entendo eu que é sobre o que vostedes pedían na comisión que se quedara encima da mesa. Non é necesario, posto que ese pliego non está todavía na mesa. É dicir, este pliego é o que se hoxe o acordamos, ten que redactar os servicios municipales de deportes, presentándolo a todos nós para que no próximo pleno si o traigamos, non? Por lo tanto, iso é o que se pretende, pero como hai un acordo en comisión, vostedes dirán si tratamos o tema da aprobación do expediente ou non, en función deso, pois o alcalde intervendrá e dirá como queda a cuestión e como os soslayamos de cara ao futuro, porque saben que levamos moitos anos pois solicitando por parte de todos os grupos que a responsabilidade de quen goberna de solucionar un problema. Simplemente, tamén como escoitei moitas veces isto de privatización, non privatización, decir que en estes momentos o Concello non é o quen contrata o monitorado, xa o contrata un axente externo, neste caso un club, de decir que a relación de quen sea o contratador co Concello en ningún caso variaría
no futuro. É dicir, o Concello sigue tendo todas as competencias que ten a día de hoxe. É dicir, a xestión directa, o Concello ten a cuestión da coordinación, de os cursos que se van a ofrecer, simplemente o que se pon é, posto que é ilegal en estes momentos seguir co club de natación, posto que o alcalde é quen levanta ese reparo suspensivo, posto que o alcalde pode incluso ter responsabilidade patrimonial, o que quer de unha vez por todas é cumplir ca lei. Entonces, cas solucións legales que teño é polo que se propón iniciar o expediente. A partir de aí, pois a xestión que sea posible até que teremos que decidir todos os grupos. Dito eso, como o meu desexo sería o poder iniciar o expediente, os grupos posiciónense sobre si eso é posible ou non, ou teremos que levar todo conjuntamente. Sí, señora García Pose. Moitas gracias, señor alcalde. Posiblemente hubiera sido ou foi un erro, como usted explica, pero claro, aquí ven unha proposta e aquí ven o prego de condicións, o prego de tal, pois, que quere que lle diga? A verdade é que, señor alcalde, eu lle pediría que deixara e trouxera todo como se fixo cas outros reglamentos para o mes que ven. Porque entendo o que usted está explicando aquí e o mal entendido a mellor por miña parte, pero eu me comprometín de alguna forma a conseguir de parte do equipo de goberno do Concello de Ribeira un pouco máis de tempo para que estes monitores puderan, ou este personal que está na feiteira, porque non son solamente os monitores de natación, sino que entran outros, lle dera tempo para buscar fórmulas legais para que eles se organizaran e puderan optar a este servicio de xestión de personal. Ben, ven con unha UTE, me parece que se chama dentro de outra empresa, etcétera, etcétera. E claro, entre que se recibe isto e o pleno, pois creo que pasou unha semana, máis ou menos, ou un pouco máis. Entonces, é polo que eu me manteño, non porque non este de acordo co que usted está presentando neste momento, e por suposto que estou moi de acordo, señor alcalde, ca legalización, digamos, da situación dos monitores, porque creo que usted sabe, cando estaba xa de concelleiro e agora de alcalde, que o meu grupo político, con unhas siglas ou con outras, foi un tema recurrente de que había que legalizar e regularizar a situación destes traballadores, da forma que fora. Entonces, eu pidolle, señor alcalde, por parte de IPDR, que quede encima da mesa, que traiga todo como se trouxe os outros reglamentos para o próximo pleno, e, dende logo, que de alguna forma o responsable ou quen sea, co personal da feiteira, que son realmente na súa maior parte pois uns grandes profesionales, porque eu vexo como se manexan como niños pequenos e todo, e este tempo, sin un mes, eles non toman ninguna solución, este é o mellor reglamento e PDR non vai ter problema ningún en votar a favor. Ahora, pido que quede encima da mesa, tendo en conta a situación deles para que se podan poñer e preparar. Nada máis. Gracias, señor Chou. Bueno, yo simplemente expresar lo mismo que he expresado en el punto 5, es decir, yo he introducido una moción solicitando que este punto se retire del orden del día y me estoy dando cuenta que, vamos, que Rosa no está mala, porque prácticamente pues ha pedido lo mismo yo, pero por otros términos. Yo sigo insistiendo, si se puede, que voten todos mis compañeros si se retira o no. Señor Vázquez Cobas. Perdón, señor Viles. Gracias. Bueno, nós estamos de acordo con IPDR para que quede sobre a mesa e darlle unha oportunidade tamén a eses monitores. Vamos arrastrando esta situación irregular desde fai 20 e pico de anos e podemos esperar un mes máis. Gracias. Señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois nós o outro día nas comisións quedouse nun acordo e se pode respetar ese acordo, estamos de acordo que se respete a nosa postura. Vostede sabe perfectamente que levamos, creo que non hai ningún orzamento, que non lle criticáramos o problema este de que o interventor se me puño o reparo, claro, pero temos unha solución, a noso ver, que é diametralmente diferente a que propón vostede, por eso non entramos xa no fondo, sino simplemente que se deixe para o próximo pleno. Gracias. Vamos a ver. O asunto é totalmente diferente ao que planteaba o señor Chouzo. Por eso eu lle expliquei o que había. É dicir, este asunto non está informado, porque xa na comisión
quedou co acordo de que quedara encima da mesa. O que eu só lle quero advertir a todos e cada un dos grupos que eu non quero reparos no ano 2016. Por lo tanto, o importante é que isto pudéramos telo solucionado a 1 de xaneiro. Que significa isto? Pois que este mes vai a ser de traballo para que o próximo pleno se xunten en 2 o mismo que eu iba a facer agora. É dicir, agora íbamos a aprobar o inicio do expediente e, se é o caso, o pliego no seguinte mes. O que agora eu lle digo a ustedes é o que se vai a levar ao próximo pleno é inicio e pliego xa. É dicir, para que salga a exposición pública polo tempo que teña que salir no mes de decembro e canto antes, que non nos dará tempo en xaneiro, pero cando menos en febreiro, que poda entrar en funcionamiento a fórmula que é legal. Eu só lo digo unha cousa. Hasta agora a min os servicios xurídicos só me dan un modelo a seguir. Ojalá haxa outros, porque o único concello que buscou un sistema de xestión directa en materia deportiva é o noso, prácticamente en toda Galicia. E se iso foi así, home, algo tuvo que ver que durante 20 anos o concelleiro de deportes era quen lle fala. E algunhas veces, pois, incluso en aquel momento, digamos, buscando o beneficio municipal por encima de outras normativas. Ben, dito eso, pois o asunto, volvo a repetir, se traerá para o próximo pleno. Teñen aí un borrador que espero que vayan facendo as súas sugerencias canto antes, pero só recordo unha cousa: na administración se entra por igualdad, mérito e capacidade. Por lo tanto, todos os que hoxe en día están no Concello están por igualdad, mérito e capacidade, si é que hai algunha fórmula para poder integralos dentro do que é a oferta pública de emprego municipal, que hasta onde teño entendido non é posible. E iso ten un risco tamén que igual as persoas que agora están desempeñando o seu traballo non queren correr. O digo para que todo o mundo sepa do que estamos falando. Porque esa é a realidade. Por lo tanto, como este asunto non estaba informado e o desexo de todos os grupos é compartido con deste alcalde, pois deixámolo encima da mesa. E se lle parece, pois hasta as 10:32 teñen un receso para que podan tomar o que desexen, se é así.